Bueno, primeiro estou un pouco perdido xa con todo o que está pasando, me din a esquerda do Partido Socialista, así que iso é unha definición que poida englobar algo. Mire, eu respecto a Yolanda Díaz sabimos primeiro que renunciou como lideresa, como máxima responsable de Sumar cando foron ás europeas, pero non se foi do goberno, non se foi de ningunha responsabilidade. Ahora di que non vai encabezar esa confluencia da que están falando, que polo que se di ninguén llo pedira tampouco, pero tampouco aclara moito si cal é o seu futuro, por tanto, eu creo que é botar todavía máis confusión o que se está moi confuso, e cando alguén ten moita confusión, como ten a esquerda, é porque as cousas nin as perspectivas as teñen moi claras. Por lo tanto, un novo movimento xa fixo máis e probablemente non sexa o último. Eu, en Galicia, a última vez que se someteron ao veredicto das urnas, non ela directamente, pero si unha candidata que traballaba con ela moi directamente e con implicación da propia Yolanda Díaz na campaña, creo que moi importante, os galegos falaron claro, non recordo ben, pero creo que non chegou nin ao 2%.